Todos os xoves pola tarde, máis ou menos sobre esta hora, imos ata a horta de Nusca Chousa, a nosa colaboradora, a querida colaboradora. Que tal, Nusca, como estás? Hola, que tal? Moi boa tarde. Coa que tanto estamos aprendendo, coa que cada vez temos máis ganas de que, pois non sei, nos cadren unha herdanza ou alguén nos venda un trociño de finca, así, e plantar ali as nosas hortalizas, as nosas flores e plantas, e gozar de ver como medran e como a propia natureza se vai abrindo paso en circunstancias ás veces ben complicadas. E un di, pero como é posible que aí poida nacer nada? Pois sí, é posible. Se lle poñemos un poquinho de mimo, de cariño, se lle botamos un poquinho de auga, se deixamos que lle dea un pouco a luz, dali van ser maravillas, non? Sí. E ás veces con tan pouquísimo esforzo pola nosa parte que é increíble, o sea, eso que dice, unha satisfacción tan grande. Chegar á horta e dicir, non sei que vou comer, pero vou mirar o que teño por ali. E arrapañas 4 cousiños para facer un salteado, unha tortilliña ou así. Que gusto. Bueno, xa si tes 2 galiñiñas. Ui, entón xa. Entón xa, genial. Sí, sí, sí. Tortillilla. O morreume todo, que me planteis unha As galiñas, unha desgraciada. Porque mira, as cousas de flor, sí, máis ou menos van de para arriba. Sí. As cousas de comer que o que a mí logo tal, nada. Eso nada. pero Alame foron Pero os amorodos. Alame foron as estas que che comentaron As frambuesas, non? as framboesas. sí. Alame foron todas as aromáticas. Eu que sei. Mira, non se pode saber de todo. Ti a alcachofa que tes en diante así desa de micrófono, esa é genial, pois sabeche moi ben. Quero dicir, para que vas a loitar contra a natura? Sí, non. Planto calquera cousa que dé unha flor, Non hai maneira. máis ou menos sí. Sí. Pero se de comer non. Bueno, Pois a ver se teñen máis sorte os nosos ointes, que por certo temos moitas consultas, imos darlle saída, Iago. Lembramos, como sempre, que podedes seguirnos mandando as vosas consultas a través do número de WhatsApp 627-751-962. Comezamos, pois, aquí temos un recadillo para Nusca que, se non me equivoco, este non o comentamos a semana pasada. Cando os temporais che quitan o internet na tablet, busca no móvil o botón de conexión compartida, o lado de datos móviles. Activa e xa funciona a tablet. Pregúntalle a eses técnicos da radio que son moi xeitosos e axudaranche. Isto tenlo que explicar. sí, claro, teño que dar unha explicación porque senón non entendedes. Claro, bueno, pois resulta que eu fago un directo aos domingos desde o meu canal de YouTube, no que estou ca miña xente e tal, e lles axudo pois dunha maneira moi parecida a como estou aquí. Pero resulta que hai 2 semanas, con un temporal que había de tronada e así, pois internet deixou de funcionar, o meu aparato, como se chama, o wifi, o router, eso. E eu son un pouquiño parca en tecnologías, e non me din de conta deso que estaba dicindo a esta persona, non? Entón, a miña tablet non funcionaba, porque non había na casa internet. Entonces, a destempo, tarde e arrastro, tuveme que conectar co teléfono e facer o directo desde o teléfono, que é moito lío porque non ves ben o que che escriben, é moi pequeniño todo, e entonces, pois claro, non me din de conta de compartir os datos do teléfono ca tablet, que sepades que se pode facer, porque agora eu só sei, pero non sabía ese día. Pois mira, é erro e aprendizaxe, non? Sí, eu aquí tamén veño a aprender, sempre o dixen, Se me preguntan algo que xa sei, repito o que conoso, con moita soltura, pero se me preguntan algo do que non teño nin idea, vou a aprender algo que desconocía, porque vou a, non só por responder, sino por, ai, que curioso, pois nunca se me ocurrira plantearme cierta duda, sabes? Entón eu aquí veño a aprender tamén. Que ben, pois veña, aprendamos todos esta Vamos alá. Comezamos co tema das plantas. Quero preguntarlle a Nusca como se consegue o kéfir. Consérvase en leite, que isto non entendo moi ben a que se refire, Sí. ou como? Entendo Sí, que... entendo eu. Que se conserva como leite. Sí, non, quere dicir, a ver, o kéfir é un fermentado a partir de uns nódulos que os chamanselle nódulos ou chamanselle pajaritos, e son unha cousa, é como unha comunidade unida de bacterias e levaduras que no seu día decidiron vivir xuntas, como decidiron vivir xuntas un puñado de células para formar unha vaca. Quero dicir, foi así. Entón, se tes os nódulos estes, que é como moi parecido como a unha flor de coliflor, sabes, que é así como esponjosa e tal, e ti botalo nun leite normal. Ese leite, o sea, o kéfir o que vai a facer é comer o azúcar do leite, o sea, vai a quitar toda a lactosa, e vai a facer unha fermentación. Entón, ese leite vai se transformar en kéfir, líquido kéfir.
que é como máis espeso, máis denso, e ten moitísimas propiedades, moito máis que o leite, claro, como que o favorece máis. Como se conserva? O kéfir millor é tomalo cando tan pronto como lle quitas os nódulos e tal, porque se suele facer cada día ou cada 2 días, dependendo da temperatura que teñas. O millor é consumilo así como o vas facendo. Unha maneira de conservalo, por exemplo, pois é facer recetas co kéfir, que se pode facer quesos, diferentes tipos de quesos de untar, quesos de cortar, e emplealo en moitísimas recetas. Imaginade todo o que facedes con queso, pois poderíadelo facer con kéfir, con queso de kéfir tamén. Pero o sabor, a que sabe? A queixo? Non, o sabor do kéfir, a ver, do queso sí, pero sempre ten ese toque ácido de haber sido fermentado previamente. Casi como un yogur, non? Non, para nada. Digo de sabor. Non, é moitísimo máis intenso, é un pouco máis ácido, un pouquiño máis agrio, é moitísimo máis espeso, o sea, un yogur é como máis líquido, non? A ver, tal como non lo presentan, non, pero esa non é a súa forma natural. Se o remesas así un pouco ca cuchara queda tal. Pois o kéfir é como un pouquiño máis denso, máis espeso. E se lle faz como unha segunda fermentación e separas o suero de kéfir do propio kéfir, consigues unha pasta moi cremosa da que podes obter e facer quesos directamente. É un pouquiño máis ácido. E a quen nos gusta o sabor dos fermentados, pois é espectacular. E sobre todo que distís, ao non ter lactosa, toda esa xente que, non? Sí, está ben fermentada, ou non nos vai a facer mal. Eu son a primeira, que non podo tomar lactosa, e isto é maravilloso. Por aquí Lorena mándanos unha consulta parte de súa nai, Fita de Redondela, non sei se che soa, así de non, depois a primeiras non. E dignos que te veu no luar, que levaches ese día unhas pataquiñas moradas. Dixo que eran moi apreciadas e que eran ben caras. Ademais da cor e do tamaño, esas patacas teñen propiedades nutricionais distintas das patacas normais. Sí. Porque, mira, calquera tipo de, ibache a dicir, fruto que teña un color diferente ou un blanco pálido ou tal, que sea rojo, color naranxa ou color amarillo ou violeta, como é neste caso, vai a ten outro tipo de pigmentación, non? Entón, eses alimentos xa son antioxidantes. Xa os podes considerar, ao mellor non todos, pero se teñen un color como máis oscuro e máis profundo, xa son antioxidantes. Antioxidantes celulares, quero dicir, van a retrasar a maduración das células e máis van a manternos como moito máis sanos e joviales por moito máis tempo. Pero é verdad que son moitísimo máis caras, o sea, porque o quilo destas patacas pode chegar a valer 30 euros. O quilo delas. É unha pataquiña pequena, non chega a ser moito máis grande que un ovo. Bueno, hai diferentes tipos, pero suelen ser aloncadas, sabes, como loncas. Chámase vitelote. Vitelote. Eu teño as na miña horta, o sea, plantinas, agora teño as así, tal, na miña horta. Teñen un sabor tamén diferente, porque non teñen tanto almidón como as patacas blancas, e teñen un sabor como diferente se as cosiñas, teñen como a frutos secos, unha cousa así, e non deixa de ser unha patata, pero si, é moito máis rica en antioxidantes. Para cocer ou para que... Para cocer, non, para desille dar calquera tipo de... Eu creo que comentamos algunha vez que isto de comer por colores, non? Que hai que ver tamén porque é moi saudable, non? Os violetas, os... Sí, os carótenos, quero dicir, todo o que teña carótenos que vai a ter vitamina A vai nos axudar ca maduración das células, o sea, que non é envellecermos nós, non. Todos estamos feitos de células, todo. O noso corazón, o noso pulmón, o noso sistema nervioso, todo vai a ser favorecido por antioxidantes. Entón, tomar vegetales de color verde, naranja, rojos ou violetas vai a axudarnos moitísimo na salud en general. Estudiouse nunha aldea no Xapón que ten uns índices de longevidade brutais, e a ver que facían, especial, non? E a parte da dieta que, bueno, Xapón, pois é moito peixe, pero comían todo violeta, porque ali daba así un tipo de berza, de non sei que, de pataca, de non sei canto, de non sei que, que ao final relacionaban a dieta e o exercicio, que eles tamén eran unha aldea pequena e facían estes exercicios así que fan en comunidade e tal,
teñen, non sei, centenarios ali. Sí, unha é iso de mente sana en corpo sano, é iso de facer yoga, esas cousas de meditación profunda, iso, bueno, levannos moita ventaja. Pero chamou a atención o de comer violeta, todo o que partían ali que se veía como comían era... Que hai... Realmente hai moitísimas cousas de color violeta, mira, eu tuve coliflores este ano de color violeta, pero hai nas naranjas, hai nas amarillas, verdes, blancas, rosas, hai nas de moitísimos colores. Hai zanorias violetas tamén, que en principio, eu penso que foi unha cousa como do fariña de trigo, fariña de millo. A fariña de millo, antiguamente, comían os probes, non a podían comer non podían comer trigo. O que comían era a boroa, que era o que se facía. O pan blanco de trigo era para os ricos, para os señoritos. Cas zanorias pasou un pouco igual, porque antes aquí había zanoria violeta, rexeitárona porque era máis bonita, máis de ricos, a que era color naranja. E a violeta foi rexeitada. Pero, o sea, que aí que a podemos plantar. Así que todo o mundo planta cousas violetas. Guisantes, chícharos, tirabeques, hai de todo. Por aquí dignos, é o mesmo facer terra que facer compost? E no compost, para alternar capas verdes con outras secas, vale a palla ou ten que ser algún resto máis leñoso? A ver, vamos por partes. Terra, realmente, se vamos ao tecnicismo, terra é o planeta. Planeta Tierra. O que pasa é que nós chamamos a todo onde plantamos plantas chamamos terra, pero realmente terra, técnicamente, é o planeta. Despois, o resto é compost, ou desfeitos, non quero dicir, a parte da terra onde plantamos os vegetales e onde nacen os vegetales está composto por restos minerales e restos vegetales e forman unha masa que é o compost, non? Ou a terra, o chan, o solo. Pero, bueno, tamén se pode dicir, vou a facer terra, ti todo o que descompoñas, que realmente é como está, que xa non sei se dicir terra. O que hai no chan, o que hai no chan, realmente, eso é desfeitos vegetales e minerales. Antes non existía así, vaise facendo. Entón, iso é o que conseguimos nós a facer composteiras. Compostamos e vamos facendo terra, vamos facendo chan, vamos facendo solo. E o de botarlle palla, únicamente, pois sí que se pode facer. O que pasa que, depois vámonos ao mismo de sempre. Cantas máis cousas variadas lle botes a unha composteira, máis extensa vai a ser a alimentación que lle ofreces aos microorganismos que há ali. Entón vai haber como máis comunidades diferentes de microorganismos comendo na túa composteira. E cando apliques ese compost ás túas plantas, pois será moito máis rico ese compost que se só lle botas palla sempre, non? Entón, eu invito a intercalar, por exemplo, agora no otoño, que caen as folliñas dos árboles, que caen tal, pois, aplicar materia seca de outra maneira diferente, que poden ser, pois, eso, con ramas, con follas secas, con erva que che quedou ali seca e está desecada, os ouriços das castañas, por exemplo, unha capiña deso tamén, que tamén é... Entón, materia seca e materia verde, pero canto máis variado xexe, moito mellor, moitísimo mellor. Vale, a seguinte dúbida está composta de varias preguntas, imos, se che parece, por partes. Vamos por partes, como dicía Jack. Dinos por aquí, ese montón de restos que imos apilando para facer terra ou compost, pode estar ao aire ou témolo que tapar? Non o temos que tapar, porque, mira, realmente na naturaleza, se nos fijamos en como fai a naturaleza non o tapa. O mellor humus, o mellor compost que hai, está debaixo deses bosques centenarios no que na man do home non anduvo, e vas mirar e hai unha capa de medio metro ou de 1 metro de unha materia buenísima, e non está tapada. Entón, claro, o de tapala é como para acelerar máis o proceso, dependendo do que lle vayas a botar, para que non che vayan ao millor ratos, porque hai quen lle bota desfeitos de comida, cousa que eu non comparto, pero... Entón, tela que tapar, porque senón encheseche de ratos, cando unha cousa pudre en vez de descompoñerse, que pudrir é unha maneira de descompoñer, pero non é o que buscamos. Nós queremos que o descompoñan os microorganismos pouquiño a pouco, non? Entón, pois non, a pregunta de que se hai que tapalo non é necesario, a non ser que chova
moitísimo durante uns días e que lle botes por riba, pero sin tapar excesivamente, sin tolear, sabes? Un cachiño así de unhas tablas ou así un cartón e xa lle chegaría. Seguinte pregunta desta parte consulta. 2. Sí. Podemos botar a cinza da chimenea no compost ou é mellor botala directamente na terra? Bueno, vouche dicir chan, porque dices que era mellor. Chan. Bueno, non, porque senón a mellor a xente confúndese. Pero, mira, a ceniza, como a calquera tipo de compost ou de esterco, ten que estar madurada, ten que madurar. Ti non podes quitala directamente da chimenea e xa aportarlla, porque pode ter, dependendo da temperatura a que se queimou e da leña que lle botastes para que se queimara, pode ter moita acidez. Entón ti podes queimar o produto que queres fertilizar con eso, que sí que vale para fertilizar, pero non como para usalo a eito sin dereito, sabes? Porque pode salir perjudicado. Entón, sí que se pode botar na composteira, pero en capas finas. O sea, a composteira sempre ten que ir en capas, tipo lasaña. Entón, unha pequeniña capa de vez en cando vai a sentar genial. Pero, si podes deixala en un capacho, así, sin tapar, para que vaya madurando, despois é moito máis livián de utilizar para usar como fertilizante. A non ser que queiras, por exemplo, matar un hongo que teñas no tallo das cebolas ou dos allos, que agora vai a empezar a aparecer xa a rolla, que só sei eu. Entón, se gardas un pouquiño de ceniza, vas a axudar moitísimo aos allos a combatir a rolla, porque axuda moito cos fungos, é fungicida. E se fai moita, o que lle recomendo é que aprenda a facer colada, o sea, din lejía de ceniza, pero non é exactamente unha lejía, máis ben unha agua sabonosa que ten a capacidade de lavar. Non é lejía, o sea, chamadme as cousas polo nome, vamos a chamar. É como unha agua jabonosa que se fai con ceniza. Algún día enseñarei como se fai, pero bueno, que é moi fácil, Imos rematar con esta consulta que nos din por aquí. Con canta antelación debemos ir preparando a terra para comezar a poñer a horta e, sobre todo, canto tempo ten que levar a terra fertilizada co compost para empezar a plantar o sementar? Eso daba para 2 horas de programa. Porque... no, sí. Pero vamos a ir, porque claro, parece que é pouco, pero non é. Con canto tempo tens que empezar? É que vai a depender con que o vayas a querer fertilizar ou abonar. Ti se lle botas un abono, o sea, vamos a chamar as cousas polo nombre. Se lle botas algunha merda de animal, esa merda ten que estar madurada. Con canto tempo tens que empezar? 2 meses antes a cala da corte. Como moito, non? Como pouco. Como pouco. Deixala madurar e despois extraer o sitio no que queres plantar. Que en este caso, se é con merda de animal, podelo facer 2 meses antes. O sea, empezar ahora mismo para despois plantar en marzo, por exemplo. O sea, mira, todo febreiro e todo marzo para empezar a plantar a finales de marzo ou en abril. Pero... a última parte da pregunta si o compost, con canto tempo ten que botar o compost para fertilizar a terra. O compost xa está como madurado, xa está feito, xa está como predisposto para as plantas. Non é algo que teñas que esperar para botarlo, podelo botar directamente. Pode ser incluso a túa terra de cultivo. Un compost ben feito pode ser a túa terra de cultivo. Entonces, si só vai a facelo con compost, recomendolle que espere que saque o compost da composteira, se é o caso de que quere vaciar a composteira, pero que o garde xusto hasta o momento de plantar. É no momento de plantar que lle bote o compost. O sea, que non ten que esperar nada. Se é merda de cabalo, se é compost ou humus de lombriz, non tens que esperar. O sea, non tens que preparar a terra. E outra cousa, e así xa remato a mellor, non dá tempo a máis. Se non vas a utilizar ese terreno de plantío, non o prepares, non lle fajas nada, deixa que as ervas sexan. O sea, non frenar a creatividade da terra. Se a terra decide que ten que sacar esas plantas, que non penses que son malas plantas. Están axudándolle ao terreno a ser fértil, a ser drenante, a todo. E deixa que as ervas estean así hasta xusto o momento de plantar. Depois as quitarás. O sea, unha maneira de preparar o terreno para fertilizalo é deixalo estar tranquilo todo o inverno. Se non plantas nada,
deixa que críe o que queira criar. Deixa que Sí. actúe a natureza. Pois, que nos quedan 2 minutiños, Pois agora nos entonces, ten unha consulta, veña. sí, dan. Rapidiño, Tienes por pois. aquí Elizabeth, bueno, ten dúas consultas tamén. A En ver. que fases do cultivo da pataca debo fertilizalas e cando as recolleite, que podo sementar despois nese bancal para que sexa unha boa rotación? Mira, as patatas telas que, tens que abonar, fertilizar ou abonar o sitio xusto antes de plantalas. E non é necesario volver a insistir na fertilización no medio do cultivo da patata. Por qué? Porque a patata, dependendo do tipo de patata que sexa, bota solo 3 meses, ou 4, dependendo da clase de patata. O sea, en 3 meses non lle dá tempo a patata a desgastar nada. Si xa fertilizastes para plantar, hasta a colleita non tens que volver a aquelar. E que poñemos para rotar? Dependendo de cando plantemos a pataca, porque se mo pregunta agora, claro, despois dunha patata, depois se vai a plantar ali pimentos e tomates, pois terá que esperar xa hasta que plante pimentos e tomates. Pero se son patatas que plantou no verán ou no otoño e lle ven todo o inverno, despois pode plantar repolos, o sea, crucíferas, repolo, brécol, coliflor, para que sean para o inverno. E sería como unha boa rotación, despois das patatas, fruto de folla, crucíferas, repolos. Pois queda clarísimo, Damos verdade que sí. tempo, Bueno, denos tempo completamente a dar resposta a moitos dos ointes da tarde. Outros quedan para a semana que vem. Queda para a Nusca semana. volverá o vindeiro xoves por aquí. Moitísimas grazas, Pois Nusca. moitísimas grazas e hasta a semana que ven. Nusca Chousa, con ela abrimos de par en par as portas da nosa horta particular cada xoves pola tarde aquí na Radio Galega.